Aquí comeza Afiando a Agulla. Boas noites, señoras e señores, son as 10 menos 10 da noite en rigorosísimo directo aquí no Afiando a Agulla, un programa que seguides a través da TDT na canle Nos TV a través de www.irmandade.tv. Xa é xoves, co cuarto día da semana. Sara, contanos, en que vai consistir o programa de hoxe? Pois hoxe imos falar co vicepresidente, co que foi vicepresidente da Xunta no bipartito, con Anxo Quintana, e tamén imos ir cos nosos compañeiros de Irmandade TV que están en Suiza. Por que están en Suiza? Pois porque hoxe ali tiña lugar o exame do relatorio presentado en xaneiro ante o Consello de Dereitos Humanos da ONU. A Rede Europea para a Igualdade das Linguas presentou varios casos de discriminación lingüística a falantes de galego, asturiano, catalán, aragonés e éuscaro. Imos falar un pouquiño diso e veremos as roldas de prensa que nos mandaron Fabián e Antón Escouredo, que están por alá por Suiza. Sara, pois antes de presentarvos os convidados de hoxe, antes de ir coa entrevista con Anxo Quintana, imos ver un pequeno resumo do Afiando a Agulla de onte. Ás 12 menos cuarto había un acordo entre o Partido Socialista e o BNG para investir a unha persoa determinada que era o alcalde da Pontenova. Eu personalmente non estou de acordo con que se vete a todos os políticos imputados, non estou de acordo con ese principio. Non é un tamallazo, o concepto de tamallazo encerra unha presunción de que hai polo medio diñeiro ou tal. Eu creo que máis ben é unha vendetta personal de él ao verse acorralado a ramplar con todo. A min pareceme que hai un exceso de testosterona por parte de algúns cargos eleitos do PSOE, non? O que está sucedendo na Deputación de Lugo, onde aquí, incluso en contra do meu partido, eu son capaz de reventalo, creo que é un exceso de testosterona. Martínez ten moita responsabilidade, o Partido Socialista ten moita responsabilidade, e o BNG ten unha pequena responsabilidade en tanto que puxe unha línea vermella moi estricta, que levou a que fracasaran as negociacións, ademais cambiando un pouco de criterio respecto ao que viña facendo, por exemplo, en Arzúa ou en Vimianzo, donde sí vence o voceiro nacional. Non é un problema dos bipartitos, había un acordo. É o problema dunha persoa que se salta a disciplina dun acordo, dunha persoa concreta. Esa é a realidade. A partir de aí, evidentemente, dentro do Partido Socialista hai a responsabilidade de non conseguir que unha persoa da súa organización manteña a disciplina nesa organización. A responsabilidade é de quen é, sobre todo de quen está imputado e sobre todo do Partido Socialista. O BNG sí que sube o límite e iso provoca o que provoca. Hai un responsable de que hoxe non haxa un goberno de coalición na Diputación de Lugo. Evidentemente. Sí, bueno, pero eso... A ver. Non, Besteiro para Besteiro é un gran fracaso, é dicir, pode que condicione a súa candidatura á Xunta, porque como se vai presentar ahora en Santiago se é incapaz de controlar o partido en Lugo? Máis alá do debate Universidade e Xunta, máis alá do debate, vedelo viable eso? Nun país que ten menos de 3 millóns de habitantes. Hai varios debates aquí que se entrelazan. Un é a racionalización da oferta académica que se realiza. Efectivamente, hai titulacións duplicadas que non teñen sentido, pero que hoxe en día nos estamos enfrontando a que desaparecen titulacións que non hai. É dicir, vamos a vivir dentro de 5 anos que igual non hai filoloxía galega como titulación en Galiza, non? Se equivocará, e calquera outro se equivocará se planta sobre a mesa o principio de a confluencia son eu. Conflúa vostede, se quere, veña comigo a miña casa. Pois eso parece un principio... E aí confluímos. Eu creo que si podemos, non se debe... 100% non. Non, 100% polo menos non. Evidentemente, houve xente que lle foi votar as mareas porque son os que apoiaban a Podemos, etc. E Pablo Iglesias estivo nun... A ver, o Bloque o problema que ten é que a metade do seu presuposto ven do Estado. E o Bloque, se non consigue diputados en Madrid, as súas finanzas quedan máis tocadas que pode estar tocado ese Besteiro. E iso explica este movimento do Bloque despois do resultado electoral, non? De considerar que... Eu tampouco teño do todo claro que o Bloque non puidese sacar algún escano en solitario. O que si tería que facelo ben, Este era un pequeno resume do que aconteceu onte aquí no Afiando a Agulla. Paso vos a presentar a mesa de hoxe. Está con nós Carme Vidal. Moi boa noite, Carme. E benvida que te estreas aquí. Tamén está con nós José María Castro. Boas noites, José María. Boa noite. Na entrevista, Anxo Quintana. Boas noites, Anxo. Moi boas. Que tal?
Encantado. Encantado de estar aquí. Nós tamén, que esteses aquí con nos. Pois, moitas grazas por convidarme. Bueno, e para completar a mesa, Xurxo Salgado, director de Galicia Confidencial. Boas noites, Xurxo. Boas noites. Bueno, pois estos son os nosos convidados de hoxe. Imos ver a chegada de Marcos Maceira a Xenebra. Isto era o que lle preguntaba Antón Escuredo. Despois saímos con Sara Torreiro, co perfil de Anxo Quintana, e damos comezo a entrevista. Irmandade TV desprazouse por segunda vez á cidade suiza de Xenebra, a sede da ONU, este edificio que temos aquí detrás, para asistir á presentación dun informe de ELEN, a Rede Europea pola Igualdade das Linguas, na que participa a Mesa pola Normalización Lingüística. Esa presentación será mañán, pero hoxe temos aquí connosco a Marcos Maceiras, presidente da Mesa pola Normalización Lingüística, que nos vai a contar un pouco que é o que se vai a presentar aquí na sede das Nacións Unidas. Ben, xa no mes de xaneiro presentamos un informe detallado sobre a situación das linguas no Estado español, nomeadamente, no noso caso, sobre a situación da lingua galega, sobre a cantidad de incumprimentos de dereitos fundamentais das persoas que queremos falar galego no noso propio país, tanto no ámbito da saúde, no ámbito da xustiza, educación, etc. E agora o que vimos facer é intervir directamente diante do Consello de Dereitos Humanos das Nacións Unidas para exporlles este informe brevemente, porque un tempo curto, mais onde por primeira vez o galego estará presente nun acontecemento deste tipo. Parecenos que é unha cuestión moi relevante, moita importancia para a denuncia e, desde logo, para a resolución de todas as agresións que hai contra a nosa lingua. Agardan algunha resposta do Estado español? O problema do Estado español é que non recoñece na práctica o que algúns textos legais se recoñecen, non? É o caso da Carta Europea das Linguas, o caso do propio Estatuto de Autonomía de Galiza ou da Lei de Regulación Lingüística, que son leis autonómicas ou son leis que forman parte do que debe cumprir o Estado. Isto non se cumpre, e na práctica o galego non funciona como unha lingua verdadeiramente oficial. E nós o que queremos é vivir en galego, igual que vive na súa lingua un cidadán de Murcia, un cidadán de París, un cidadán de Xenebra. Non é exactamente iso o que dicimos cando falamos da normalización do galego. Falar galego e utilizar a lingua sexe normal, sen que iso conleve ningún tipo de discriminación. Moi ben, pois Irmandade TV informará estes días, hoxe e mañán, do que aconteza aquí no edificio das Nacións Unidas en Suiza. Allariz é punto e aparte. Na provincia máis conservadora de Galicia, a do feudo de José Luís Baltar, a da hexemonía dun PP infranqueable só superado polas súas divisións internas, esta vila mantivo ao longo de case 2 décadas un poder progresista que a fixo case inexpugnable. A aldea gala, chamanlle algúns. No verán de 1989, uns peixes mortos que flotaban fétidos no río Arnoia enardeceu a un feixe de mozos que aínda case non cumpliran os 30 anos e que decidiron tomar o concello. O Bloque Nacionalista Galego tomou a Casa Consistorial de Allariz co respaldo asembleario dun pobo ata entón entregado pola vía democrática do voto a un rexedor que enseñaba os carnés da Falanxe e alardeaba de espírito franquista. Aquilo comezou como un encerro veciñal reclamando xestión e ecoloxía. Levou brevemente o cárcere aos cabecillas nacionalistas. Ninguén lle diría ao líder do movemento da mocidade, Anxo Quintana, que remataría como líder do BNG e instalado na vicepresidencia da Xunta bastantes anos despois. Quintana deu o seu primeiro mitin en 1997, con 18 anos, cando en Galicia comezaba a montarse o sindicalismo agrario nacionalista. Afirma ter a lembranza dos seus amigos máis el viaxando nun Seat 600 polos camiños das aldeas e de turnarse as tarefas de mitineiro e condutor. Ese primeiro mitin foi en Xunqueira de Ambía, a uns 10 km de Allariz, diante duns 200 agricultores. Di Quintana que aprender o discurso de arriba abaixo e de pé a pá. Eu aproveito para deixarlle dende aquí o reto de que hoxe non lo repita, a ver se lembra de algún anaco.
A súa era unha familia democrática e liberal, di el mesmo, e a primeira vez que escoitou cantar o himno galego foi no colexio de xesuítas onde estudaba. Por certo, o da política venlle de familia, porque os seus dous avós tamén foron alcaldes. A parte de destacar nesta disciplina, tamén o fixo noutra bastante máis alonxada, no fútbol, como dianteiro centro. O Elxe ofreceralle un contrato en segunda, pero rexeitouno. Na actualidade anda a voltas con Somos Nós, unha plataforma cívica desde a que chaman a conformación dunha comunidade cívica, plural, democrática e aberta, na que poidan participar todos e todas. O obxectivo de Galicia, actuacións que vayan en contra dos intereses da cidadanía. A súa declaración de intencións é construir unha comunidade que promova sen exclusións o noso idioma e a nosa cultura e defenda os nosos intereses nacionais, e que a faga libre da tutela de ningún poder político ou ningún goberno alleo. Queremos un país máis xusto, máis igualitario e con maiores cotas de benestar para todos e para todas. Deixo vos xa coa mesa e co protagonista de hoxe, con Anxo Quintana, pero antes vai un vídeo que seguro a él lle gustará. O Imperio está moi preocupado co que está pasando na provincia galaica. Un individuo non deixa de dicirlle a que non queira escoitar que Galiza merece un estatuto de nación. Non deixa de reclamar máis autogoberno. Un individuo que di que Galiza nin se vende nin se enruga. Que di cousas tan graves como denantes mortos que escravos. Queremos a cabeza dese individuo. Sabemos que está entre vós. Falade! Eu son Anxo Quintana. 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 Bueno, tampouco é por poñerse así. Pois este era o perfil de Anxo Quintana e aquel mítico vídeo, Anxo. Lembraste de, imagino, non? Destes momentos. Que che trae a memoria? Lembro. Pois trae-me a memoria no momento que se fixo o vídeo, bueno, pois un momento de ilusión e de moita interés por sermos capaces de que se reflexara nas urnas todo o traballo que pensábamos que levábamos feito, non? Pois a campaña foi outra cousa non tan alegre. Véñense de facer 10 anos daquela constitución do goberno bipartito que puña fin a 4 maiorías absolutas de Fraga. Como lembras aquel momento? Cales eran as expectativas que tiñades? Aquelo foi algo máis que cunha victoria, non? Efectivamente, tratábase de sacar a Fraga do poder, non? Pero para o nacionalismo era algo especial, non? En termos electorais, nós non tivemos un gran resultado, non? Con respecto ás eleccións anteriores, pero para o nacionalismo era a oportunidade de estar por primeira vez no goberno, non? De poder, polo tanto, levar á práctica o que levábamos defendendo dende facía tanto tempo, non? E o resultado, penso que nunca se ten en conta, por un lado, que o PP estaba liderado por Fraga, era o PP de Fraga, non era un PP calquera, e o PSOE en aquel momento era a época ascendente de Zapatero, non? Oxe que cando salen as valoracións dos políticos, ningún pasa do 4, Zapatero en aquel momento tiña unha valoración do 7,5. Para o Benegáter o resultado que tuvo penso que foi moi meritorio, non? Dicías agora mesmo, despois a campaña foi como foi. Nunha entrevista recente tamén dicías, quixeron nos quitar do medio. Quen vos quixo quitar do medio? De onde saían esas campañas?
que che conste que a min falar disto a veces sempre teño a dúbida de se estamos facendo un relato nostálxico, non? De aquelo e tal. E non se trata porque aquilo xa pasou e xa está, non? Pero, bueno, eu penso que sobre todo para os que veñen agora e que, bueno, entran a gobernar en institucións e demais, pois coñecer determinadas experiencias é bo, non? E claro, aquí, mentras do que se trate sea de protestar, bueno, pois máis ou menos che van levando, non? Ou defender o idioma, esa cousa dos nacionalistas que non teñen outra cousa que facer, non pasa nada, non? Facer unha manifestación de vez en cando, eso tamén está ben, entra dentro do guión, non? Agora, cando tocas nas cousas de comer, cuidado, hasta aí podíamos chegar. E vos tocastes aí? E nós tocamos nas cousas de comer, non? Nós tocamos nas cousas de comer primeiro porque nos empeñamos en demostrar que o nacionalismo era un proxecto, sobre todo e ante todo, para defender a nosa identidade, por suposto que sí, pero sobre todo e ante todo para generar benestar na xente. E intentamos crear e puxemos en marcha unha rede de benestar no país que mesmo era referencia naquele momento en moitos países europeos, non? Puxemos en marcha un plan de vivenda, e mesmo puxemos en marcha un banco de terras para modificar a estrutura de propiedade no rural, e claro, intentamos tamén que por primeira vez na nosa historia, pois Galicia, que é produtora de enerxía eléctrica, que por primeira vez nos aproveitáramos os galegos e as galegas deso, e que non foran as 4 empresas de sempre as que se levaran toda a ganancia. E claro, ata aí podíamos chegar, non? Ata aí podíamos chegar. E houve, pois, xente moi poderosa, con moito interés en que nós non seguíamos aí. A mí me parece que iso é unha evidencia, non é algo que diga agora para xustificar nada. Por poñerse a fin a esta mirada retrospectiva, sempre lle pedimos aos nosos telespectadores a través das redes sociais que traían algunha pregunta, e unha delas era que foi o millor e o pior que se fixo desde a vicepresidencia da Xunta de Galicia. Desde a vicepresidencia en concreto, creo que o mellor foi pôr en marcha a Rede Galega de Igualdade e Benestar, que propiciou que se puxera en marcha unha rede pública de centros de día e de residencias para a xente maior, e no ámbito da educación infantil que se puxera en marcha a Rede de Galescolas, que, por certo, neste país que ten tantos defensores do idioma, isto das Galescolas parece que non sucedeu nunca, non? Non hai nunca nunha referencia a isto, non sei por qué, non? Pero se fixo. E o peor, sí, que tamén son, non? O peor, bueno, fixemos moitas cousas mal, non? Seguramente non dedicarlle o tempo necesario para que as cousas que fixéramos foran acompañadas por máis xente, non? Que a xente que de verdad estaba interesada no cambio en Galicia e que había moita, pois que pudera participar máis no proceso de transformación que estábamos a facer. Eu penso que eso foi un erro, non intencionado, porque estabas a mil cousas, pero non dedicarlle tempo a eso, eu creo que tamén o acabamos pagando caro. Bueno, xa imos ir cara ao presente, cara ao futuro, que penso que é o que a xente quere escoitar, as túas opinións, e tamén abrindo a mesa para que pregunten e comenten o que queiran. En que situación está o nacionalismo galego no presente? Pois unha situación complicada, como está todo o mundo, porque o nacionalismo é parte da sociedade e a sociedade hoxe vive un momento difícil, non? Pero eu penso que o nacionalismo sigue sendo necesario e, ademais, penso que ten que ser útil para o país, non? E o importante é acertar en cada momento co que hai que facer, non? Pero, en realidade, hoxe, se ves a realidade do mundo, a realidade europea, así como a finais do 19 se decía aquilo de que hai un fantasma que recorre Europa, que era o comunismo, hoxe o fantasma que recorre Europa é o nacionalismo, porque é un proxecto político que cuestiona o status quo, que o que dice é, non, as decisións que afectan ao vivir da xente as ten que tomar a xente, non a poden tomar 4 burócratas en Bruselas. E contra este proxecto de economía financiera especulativa,
Pois a única alternativa é un proxecto económico que se base no desenvolvemento económico sustentable con base territorial. Un proxecto de base productiva, e iso é o nacionalismo. Ata que punto mudou o escenario político, a emerxencia de Pablo Iglesias de Podemos? Mudou moito, pero radicalmente, non? Eu penso que como as cousas nunca son ocasionais, nin nunca son porque sí, son como produto dunha realidade, non? Mudou a realidade social e produto deso, pois, nacen novas fórmulas políticas, novas propostas, e eu creo que hai que estar sempre moi atento a todas esas cousas, porque nunca son casualidade, nin porque a dous se lles ocurra nunha determinado sitio pois facelos, non? Sempre que se fora así desaparecería enseguida, non tería. Crees que veñen a regenerar positivamente a política española ou non? Esa é a intención que explicitan, non? Eu espero que así sea, non temos por que pensar que non ten por que ser así. Home, de feito, o que propoñen, o que din, o que falan, é algo sustancialmente diferente co que había, non? Bueno, vamos a ir abrindo a mesa. Carme. Que eres, sin dúbida, o máis alto cargo ao que chegou o nacionalismo, és vicepresidente da Xunta, desde que se creou a autonomía, pois o nacionalismo gobernou nese caso con unha vicepresidencia que presentaches. Facías referencia a varios programas, a varios proxectos, que aspectos de carácter simbólico para mí moi importantes. Teño que lembrar que no despacho de vicepresidencia entrou por vez primeira unha guerrilleira, algo inusual, que unha guerrilleira entrara en sede institucional da Xunta de Galicia. Isto pasaba cando Anxo Quintana era vicepresidente de Galicia. En este momento, coa tecnoloxía que tan rapidamente se impuso na política, ti serías un político triste e bello. E digo triste e bello porque eu esta temporada, nas eleccións anteriores, lín moitos textos de animación política, textos, lemas, lendas, argumentarios, que insistían na nova política e mesmo, así concretamente, na política feliz. Antes ti utilizabas a palabra feliz, non? Para aquel momento que lembrabas. Non sei se ti te recoñeces como un elemento desa política bella ou feliz, ou temos tamén que romper un pouco esos estereotipos que se están imponendo, e a veces eu creo que se están imponendo con certa forza, non? Home, non, bello, 56, estamos aí en la segunda etapa, non? É triste, pois tampouco, pero entendo o que queres decir. Home, eu sempre defendín, e eu decía así a xente que colaboraba comigo, cando íbamos na campaña, algunha podía corroborar isto, non? Sempre decía, oye, isto consiste en pasalo ben, non? Isto consiste en pasalo ben, o sea, isto non é un valle de lágrimas, o sea, nós temos as nosas ideas, vamos a expolas, con alegría, e se nos dan a razón ben, senón que vamos a facer, pero isto consiste en pasalo ben, non? Isto non é ningún martirio, non? Por lo tanto, non me sinto reflexado neso. Agora, eu entendo que máis que un calificativo unipersonal, cando se dicen esas cousas, o que se pretende tamén establecer unhas novas pautas para a política, non? A mí, na medida en que se diga que non hai que eternizarse nos cargos, que teñen que vir non só as generacións, senón ideas novas que inunden a política, que a política ten que ser algo alegre, que non ten por que ser un valle de lágrimas eterno de recursos representativos, a mí me parece ben, eu con eso estou de acordo, non? Me gustaría que non se me identificara con eso, pero bueno, tamén teño que reconocer que eu son o pasado máis reciente, o sea, tampouco é ninguna cousa extravagante, non? María. Moi boa noite. Aledoume moito a referencia tan explícita e tan alegre ás galescolas, que efectivamente foron unha decisión que supoño que sería no seu momento
meditada e que levou un traballo e que, a pesar de ter sido retiradas polo goberno entrante, foron aplaudidas agora estamos a falar da ONU, da UNESCO, foron aplaudidas por estas institucións, non? Pero claro, estamos un paso adiante, dous atrás, non conseguimos levar o país nunha dirección e acaba agora tamén de manifestar Feijóo que voltaría tamén a retirar o concurso eólico a pesar de que houbo unha sentencia a favor. Que me comentaría sobre isto? Bueno, porque creo que é un claro exemplo do respeto polas decisións judiciais do Partido Popular, non? O sea, é unha decisión do Supremo, eu faría outra vez o mesmo. Que pasa casi inapercibido, o sea, non pasou nada, o sea, ten máis trascendencia que un concelleiro fixe un chiste malo fai 4 anos que unha cuestión como esta, non? Porque claro, se por facer un chiste malo hai 4 anos estáse plantexando que hai que ir á Fiscalía e dimitir e non sei que, oiga, por facer un chiste macabro como que fixo Feijóo, que é o que hai que facer, claro. Porque o problema non é que se desfixera o plan eólico que nos fixemos, non? Eso, bueno, penso que estuvo mal feito, ilegal e tal, pero non. O problema é que nos fixéramos un plan para cambiar a historia do país. Un plan no que por primeira vez decíamos, oiga, mire, o que queira por moliños eléctricos vai ter que utilizar a plusvalía molinillos en facer empresas que den postos de traballo en Galicia, porque xa está ben de que os galegos pasemos toda a vida eléctrica e que non saquemos ningún beneficio. E eles veñen e o tiran abaixo dicindo que é ilegal. Pero, bueno, se o tiraran abaixo e puxeran outro, xeneraran enerxía eólica, xeneraran postos de traballo, pois agora estaríamos dicindo, bueno, e o noso vai a ser, e o destes creou posto de traballo. Non, pero que o resultado foi que tiraron abaixo e eles non foron capaces de facer absolutamente nada en 6 anos. Perdéronse máis de 10.000 postos de traballo, perdeuse unha industria floreciente que se estaba creando ao redor da enerxía eólica. Galicia pasou de ser punteira na creación de enerxía eólica a estar no 6º ou 7º lugar do Estado español. E non pasa nada. Temos un presidente con sorte. Que a mí se me pasa eso. Vos imaginarvos co que eu tuve que non facer nada. Porque ahora o argumento que utilizaba contra mí no esto eólico, que era o do barco, eso ahora xa non falan do barco, non lle debe interesar falar de barcos ahora xa, non? Porque houve outros barcos. Eu sin facer nada, mira, todo o que tuve que sufrir, eu me imagino a mí, que chegara, e o primeiro que fixera, decreto para anular un plan feito por Fraga, que estaba aprobado, e que se iban a crear 10.000 postos de traballo. Non, eu voto abaixo porque eu vou facer máis. E o resultado fora que despois de 6 anos o Supremo declara que o que fixen é ilegal e ainda encima non cree ningún posto de traballo, oiga, a mí me está buscando a Guardia Civil na casa ahora mismo. Seguro que me está buscando a Guardia Civil na casa e me levan esposado. Entón temos un presidente con sorte, que xa terá algo, de non ter outra cousa, temos un presidente con sorte. Levaron xa estando con narcotraficante nun barco, pois, supoño que a partir de aí haberá moitas cuestións, non? Eu quería apuntar sobre todo as cuestións que dicías antes, que era a importancia do nacionalismo hoxe, que é, digamos, o elemento diferenciador. Eu vou máis alá, eu creo que agora o nacionalismo forma parte dun movimento máis global, e xa se viu nestes municipais aquí no país, que foron listas populares, listas de Unidade Popular, Marea, chamase X, nas que participou parte do nacionalismo, non todo, pero si participou parte dese nacionalismo, e agora estáse falando mesmo por parte do Bloque Nacionalista Galego, do que ainda formas parte, de integrar unha lista de Unidade Popular de cara ás xerais, non? Depende das autonómicas. Claro, eu quero incidir aquí, incidir como é posible que despois de Amio o nacionalismo rachara en 50.000 anacos, que eses anacos hoxe en día se podan volver a unir, da que sexa dunha forma con outro instrumento, nunha lista de Unidade Popular de cara a unhas eleccións xerais. Como ves esa posibilidade? E se crees que é posible que Galicia por fin poida chegar a ter, se iso se consolida, grupo parlamentario en Madrid, non? Eu penso que é posible, e que se dan as circunstancias para que finalmente poda ser. É importante acertar nos pasos a dar. En isto, eu non vou dar consellos porque sei que é moi difícil
Vontade, ser portavoz nacional do BNG é tremendamente complicado e, polo tanto, non estou en condición, nin se me pasa pola cabeza dar consellos a ninguén, só desexar moita sorte, non? Ahora ben, hai xe algunha cousa que a mí me parece moi importante e é que hai que ter en conta, comentábamoslo antes, que a política mudou. A política mudou e a percepción da política por parte da xente mudou e os xeitos de facer política mudaron e aqueles que non mudaron van a ter que mudar se non queren quedar fora do carro. Iso hai que telo en conta, non? Iso hai que telo en conta. Entonces, hoxe, a min, como nacionalista que son, a mí me gustaría moito que houbera unha unidade das forzas nacionalistas e que estuveran unidas, estupendo. Pero creo que eso non sería suficiente a día de hoxe. Inda que se fixera eso non sería suficiente, non? Eu penso que o necesario é que haxa un proceso cidadán de base, na que, por suposto, os partidos teñen que participar e estar en primeira línea, pero que ten que haber un movimento cidadán de base dende o convencemento de que a día de hoxe que Galicia teña un grupo parlamentario propio no Congreso dos Diputados, que a legislatura que sen por diante é fundamental para Galicia como país. Eso é que non é que sea unha cuestión nacionalista, é que para o país é fundamental. Se Galicia non existe con esa voz no Parlamento, Galicia non vai existir como suxeito de dereito político, non vai existir en todos os procesos que se abran na próxima legislatura. E creo que, polo tanto, os esforzos deberían ir nesa dirección. Dicías ahora que non era suficiente, apelabas á activación da cidadanía, pero ao final os partidos políticos e as direccións aí están, e o debate estáse desenvolvendo cos actores políticos que está desenvolvendo. Ves factível que deste movimento que ten que surdir desde abaixo pudera ser avalado tanto como BNG como por Podemos en Galicia, ou é a cuadratura do círculo? Non, que as forzas políticas que actúen en Galicia se puxeran de acordo para lanzar adiante unha estrategia deste estilo, a mí non me parece imposible, me parece difícil, pero non me parece imposible. E, por suposto, que os partidos teñen que falar, e teñen que falar moito. O que pasa é que eu penso que sería un erro que os partidos pensaran que van a solucionalo xuntándose nunha mesa e facendo un acordo entre eles. Creo que eso sería moi bo, pero non solucionaría. Eu penso que os partidos sería bo que se xuntaran ao redor dunha mesa para unirse, por suposto que sí, pero, sobre todo, o que teñen que discutir é as bases sobre as que ten que sustentarse ese movimento cidadán, para que sexa un auténtico movimento cidadán que non teña que estar hegemonizado por ninguén, nin controlado por ninguén, pero que sexa, sobre todo, un movimento cidadán galego, eso sí. Eu creo que eso é fundamental. É que Galicia ten unhas condicións moi especiais. Non é que seamos só diferentes, é que non somos homologables. É que o que para nós é fundamental e estratégico, para o Estado é totalmente superfluo. E se Galiza non participa con voz propia, con estrutura propia, con grupo parlamentario propio no Congreso dos Diputados, a realidade de Galiza non vai estar presente. Pero o problema non é só que non este presente, senón que as solucións para Galicia, esas que xeneran benestar, esas que xeneran progreso, non se van a dar. Goberne A, B, C ou D ou quen sea en Madrid. O futuro depende de nós mesmos, non dende o que outros podan facer por nós. Carmen, despois Urso. O momento é certamente casi diría que é apasionante, non? Porque non sabemos, non damos al biscado cal é a saída a todo isto. Hai unha parte que defende claramente a existencia dun espazo nacionalista de seu propio, hai outras propostas, está opinando moita xente de distintas maneiras. Creo que tamén se está creando un certo desconcerto, digo no ámbito da base nacionalista, que non sabe ben por onde poden vir as cousas, non por onde poden tirar as cousas. Hoxe sorprendíanos, por exemplo, un que foi estreito colaborador teu, Antón Losada, cun artigo que sai publicado en Sermos Galicia, que teño por aquí, sí, teño por aquí algo suliñado. Digo que o artigo foi sorprendente e, ademais, gustaríame que ti opinases sobre as opinións que dá o Antón Losada, que di algo así como: eu quero un proxecto nacionalista autónomo.
quero votar unha opción que sexa nacionalista, se declare nacionalista e ofreza un proxecto nacionalista. O BNG ten a marca, pero necesita, hoxe máis que nunca, un proxecto pensado para gobernar, non o proxecto pensado para resistir que ofrece agora. O nacionalismo galego vive un momento decisivo onde non debería buscar nin fórmulas de subsistencia nin estrategias de camuflaxe. Ás veces, en política non queda outra que sair a peito descoberto, dicer o que és e o que queres facer, exporte a que a xente che diga que non lle interesa. A opinión de Antón que non conocía, non lera o artigo. Bueno, é a opinión de Antón. Eu hai cousas que estou totalmente de acordo. Eu son nacionalista. Eu non me vou a esconder e creo que haberá poucos nacionalistas neste país que estén dispostos a esconderse en ningún sitio, non? Por suposto, que somos nacionalistas e eu sempre o defenderei en todas partes. Non debemos de esquecer que, ao final, as organizacións políticas, chámanse partidos, coalicións, o que sea, son instrumentos. Son instrumentos ao servicio dun proxecto, dun obxectivo. E o que realmente ten que ser nacionalista é o obxectivo. Oiga, ter un grupo parlamentario propio en Madrid, aseguroche eu, non sei se lle poderá chamar nacionalista. Ahora, españolista non é, Eso non cabe ninguna dúbida, e iso é o que realmente marca unha liña divisoria. Eso é o que realmente produce unha auténtica transformación de futuro. Eu creo que non é tanto como te autodenomines, que eu son nacionalista, sempre o serei, o direi, e non o esconderei nunca, senón que o resultado que tú consigues para a xente sexa un resultado en beneficio da xente, por tanto, en beneficio do país. E creo que iso é o máis importante hoxe. Eu estou totalmente de acordo con Antón, con eso que acabas de ler, non leín todo o artigo, en que efectivamente se ten que ser un proxecto para gobernar, un proxecto para alcanzar a maioría. E gobernar e alcanzar a maioría pasa por facer análisis serios da realidade, e colocarse no lugar onde está a xente para provocar esas transformacións. Creo que en política hai que ter principios, hai que ter valores, e esos son os únicos que non son negociables. Pero despois te tens que colocar onde está a xente para que a xente vaya contigo hacia onde queres ir. Se tú te colocas onde a xente non está, podes decir as maiores verdades do mundo que nadie te vai a escoitar. A máis de todo, a min resultoume particularmente sorprendente que fose precisamente Antón Losada que en todo este debate, amalgama de opinións controvertidas, diversas e casi paradóxicas, sexa quen defende máis claramente a conveniencia de manter as siglas do BNG, cousa que nin desde o propio BNG se escoitaron moitas voces tan contundentes nese sentido, non? Bueno, pero o que che leí creo que non dice exactamente eso, pero bueno, te sorprende porque non conoces ben a Antón, Sí. Estaba pensando exactamente. Eu creo que é unha Antón dicindo unha cousa un ano e o ano seguinte, pois, dicir a contraria, que, bueno, non a contraria, pero, bueno, é que dicir, maquillala, digamos. Eu non o comparto. Maquillala. Non o comparto. O que pasa é que a veces se ten dudado da condición de nacionalista de Antón e a min eso non teño absolutamente ninguna dúbida, non? No, supoño que se irá mantendo carné, non? Supoño, non? Non o sei, non o sei. Creo que non. Isto é unha suposición. Nesta cuestión que dicer, eu aí, entrando neste debate e vendo que pasou nas municipais, eu creo que xa non é cuestión de se o bloque por si só ten unhas siglas, un nome que lle poden dar, digamos, réditos electorais. Eu nestas municipais non vin que se sacara o nome do bloque en ningún momento. De feito, teño a sensación, esta é unha sensación persoal, de que se ocultou o nome do bloque durante estas municipais. E incluso, digamos, o tótem hoxe en día do nacionalismo que é Lores, en Pontevedra, fixe unha campaña moi personalista. Por iso digo que eu dubido, ou teño as dúbidas de que hoxe o bloque como marca venda. Outra cuestión é como organización ou como proxecto político, que iso é outra cuestión. Por iso aí entendo de que houbera un debate interno dentro do nacionalismo, dentro da executiva nacionalista ou dentro dos órganos de dirección do bloque, que son realmente, porque eu creo que dentro do nacionalismo se pronunciaron moitas partes. Eu escoitei no grupo da Imerich, e non me sale o nome agora,
como é o grupo de Emirates? Como se chama? Abrente. Isto, Abrente, non me salía, claro, que estaba pensando máis Galicia e tal, que depois mudaron, claro. Estaba mirando aquí nos xornais digitais que parece ser que Bert acaba de ser destituído por Rajoy. Nada, unha noticia aí de última hora. Tampouco é raro, se falaba estes días. Non, por dicir, Abrente, eu escoitei a Abrente sair, apoiando unha unidade popular. Destacados dirixentes que non están incorrentes dentro do bloque tamén o manifestaron. E, finalmente, o Consello Nacional do Bloque decidiu, digamos, apostar por esa vía. Eu entendo que é unha aposta que fai o Bloque decidida porque entende que unha lista Unidade Popular pode ser o máis conveniente para Galiza, non? Estou entendendo, vexo Galiza como unha nación, como un país e como un conxunto de listas populares que poden chegar a iso, dado o experimento que pasou nas Mareas, non? O paso é moi importante para o BNG, porque nunca se plantexaron estes termos como se plantexou no Consello Nacional outro día. Exactamente, a mí me dá un paso moi importante, unha cesión por parte de determinados sectores do bloque que eu, no momento, dixen, carallo, pensei que iba a ser así. E tú os coñeces ben perfectamente porque estuveches aí dentro e sabes o que hai. E por iso eu te pregunto, unha das cuestións que aí vou é o tema dos personalismos. Eu o que temo destas listas de Unidade Popular é precisamente o tema das siglas e o tema dos personalismos, que iso non frustre. E xa non vou só co Bloque, vou tamén incluso con Podemos e con outras formacións que eu, coa experiencia que teño de outros procesos, teño ese temor de que se intente capitalizar un movimento social hoxe en día, digamos, esa lista de Unidade Popular en beneficio propio. Entón, como verías tú, como farías tú, ou como ves esta cuestión? Porque sí que é un problema que eu vexo que pode ter este proxecto, non? A ver, eu, unha cousa do que dixeches antes, eu nestas pasadas eleccións municipais non vin que o BNG ocultara as súas siglas, creo que toda a xente ten a percepción de que ali onde votou o BNG, non hai ninguna dúbida a ese respecto. Que sucede? Que as eleccións municipais... Mira, te vou contar un detalle. Meu pai... Non, é que non é así. Pero que senón non che dou contestar. É que non é así, logo quero contestarte. O que sucede é, e iso pasa non agora, en todas as eleccións municipais teñen un componente local moi forte, non? Eu sempre o digo, nas eleccións locais a xente o que vota é o alcalde. Popularmente isto se tende así. E, por lo tanto, todos os partidos teñen que dar unha preponderancia ao seu candidato ou á súa candidata, porque ao final eso ten moita importancia para a xente. E eu creo que é moi intelixente por parte do BNG que ali onde ten un candidato, unha candidata que ten tirón electoral, pois o utilicen para ter mellor resultado. Creo que iso é moi lógico e moi normal. Co que pasa agora, eu o que sí creo é que sendo bo e importante que poda haber unha candidatura unitaria, eu creo que todos, e vou a falar por min, non vou falar polo que ten que facer o BNG, que o BNG saberá ben o que ten que facer, pero eu, como cidadán, se se dá un proceso no que bueno, me convocan como cidadán a participar para a creación dunha candidatura que teña como obxectivo que Galicia teña un grupo parlamentar no Congreso dos Diputados, eu o primeiro que pediría ou intentaría, desde a miña opinión, é que se fixera un análisis serio e realista do momento actual. Eu escoito decir que estamos en un momento de ruptura democrática e que vai haber un proceso constituinte e tal. Pois eu creo que vai ser que non. Eu non vexo ese proceso de ruptura e vexo complicado que haxa un proceso constituinte, entre outras cosas, porque eso precisa de outros factores que en este momento non se dan. E creo que non debemos de esquecernos que nestas eleccións, con mal que lle foi, os grandes partidos estatais sacaron máis do 50% dos votos. É dicir, que a realidade é a que eu creo que o que se avecina é un período de grandes reformas, que ten que habelas sí ou sí. E aí a importancia de que Galiza este presente. Por tanto, un análisis serio da realidade. E despois, unha perspectiva de país, claro, pero non só porque eu sea nacionalista, senón porque non vexo outro modo de transformar a realidade que vivimos máis que facer un análisis de país
e pôr en marcha un proxecto de desenvolvemento económico centrado na economía productiva de base territorial. E por iso se precisa poder político en Galicia. Para min estas son as bases fundamentais, e o que eu creo que os ciudadanos deberían de debater. As persoas, e que as persoas son importantes. Esquecémonos de tonterías. Estamos volvendo nesta fase. As persoas son importantes, porque dito todo isto e todo nos parece ben, a xente do común se pregunta, vale, e quen vai a defender isto? É non o mismo que o defenda A, que o defenda B, que o defenda C. É importante as persoas. Eu penso que se deberían de buscar persoas que tiveran esa representatividade social. Que se busquen. Claro, que se busquen esas persoas que teñen esa representatividade social e que estén, e que a súa trayectoria persoal e política leve ao convencemento a todo o mundo de que o que van a facer en Madrid é defender a Galicia, defender os intereses da maioría social de Galicia en todo o trance, non? Bueno, por lo tanto, son tres elementos, creo que, importantes a ter en conta, non? Xosé María, entramos xa na reta final da entrevista. Bueno, sí, efectivamente, non é contradictorio. Unha cousa é que as persoas dean un paso adiante nun momento mellor que non é consensuado con outras persoas ou con as bases, e outra cousa é que non se sean importantes as persoas. De feito, para eso están as primarias, non? E poñer un pouco máis de relevo estas cuestións. Sí, tiña pedido a palabra e en realidade xa casi que non é necesario, porque o que quería preguntar xa máis ou menos foi tocado, pero igual podemos abundar un pouco máis, porque falabas de que un grupo parlamentar galego, pois chamémoslle como lle chamemos, non queramos chamar nacionalista, non sería españolista. Entón estamos a facer unha oposición de termos que o mellor non é a que está no conxunto do pobo, como mencionaches tamén a través destas, votación sería moi inmediato tomar decisións ou conclusións moi finas sobre isto, pero está máis do 50% de votos a partidos que teñen presencia estatal e non a partidos que teñen únicamente presencia galega. Entón, a partir de aí, e misturado co que comentabas de que realmente ti eres consciente de que as formas de facer política están cambiando, claro, queríache preguntar como ves o feito de catapultarmos un proceso dende Madrid de establecermos unha conformación do Estado plurinacional e non só facelo en oposición, digamos, nacionalismo Madrid como exclusivamente centralista, pero bueno, xa casi que me parece que me... Coméntase moi importante, eu creo que é un dos cernes da cuestión, non? E a pregunta efectivamente está plantexada nos termos exactos, como se ve a posibilidade de que dende Madrid se faga un proceso, dende Madrid quer decir, dende o conxunto do Estado, un proceso para a conversión do Estado en un Estado plurinacional. Pois te contesto, imposible. Olvidarvos. Eso en España non lle interesa a nadie. Non lle interesa a nadie. Claro, pero entonces xa non é de para toda España. O que nos interesa é os galegos, falando da perspectiva de Galicia, poderíamos falar da perspectiva de Euskadi ou da perspectiva de Cataluña. O que nos interesa é aos galegos, ter máis poder político e gobernar dende nós mesmos. Que eso se estruture despois nun Estado que se chame federal, confederal, ou que leve a outro modelo, a independencia, a soberanía, eso xa é outra cuestión. Pero o proceso ou nace daqui ou non vai a nacer. Vamos a ver, e vayamos ao práctico, máis ao lado político, non? O económico. O problema de Galicia é que ten unha economía que non é que sea diferente a do Estado, é que non é homologable. O que para nós, na nosa economía, que é onde vamos a salir da crisis, de onde vamos a crear postos de traballo, de onde se vai a generar benestar, a nosa economía basease en pilares estratégicos que para o Estado son totalmente superfluos. Poño un exemplo. Vamos a decir que mañá en Madrid goberna non Rajoy. Xa sabemos a onde dá. Nin tampouco PSOE. Goberna outra forza que ten a mellor intención de favorecer a maioría social do Estado. Eu digo, esa forza é capaz de chegar a Europa e dicir, non, mire, é que o Estado español leva moitos anos defendendo e promovendo e primando o sector do aceite, o sector do cítrico en Levante, e ora como ese xa os defendimos durante moito tempo, porque ao final isto é un proceso de negociación en Europa, ora non lle toca a eles.
Ahora lle toca os do leite, que son os galegos, e son poucos, pero lles toca a eles. E entón nos en Europa vamos a ir, vamos a decir, no, un poquinho menos de aceite de naranxas e un poquinho máis de leite. Hai algunha forza que sea capaz de facer iso? É que, inda que quixera, non sería capaz de facelo. Por qué? Pois porque tería enfrente a 25 millóns de habitantes, e non só somos 2,5 millóns. O problema de Galicia é que é o 5% da poboación, é o 5% do PIB de todo o Estado. A única que ten posibilidade que ten Galicia de defender o seu é a través da súa representación política. Entonces, o do Estado plurinacional é un invento que facemos os nacionalistas para decir, oiga, que nós queremos ter poder político, pero non nos negamos a estar no Estado español, pero queremos que ese Estado sea plurinacional. Ahora, unha forza política de ámbito estatal que vaya a falar do Estado plurinacional a Badajoz, ocorren a gorrazos. E por iso non teñen absolutamente ningún interés en falar deso. Fálanno cando en Galicia, en Cataluña ou en Euskadi. Pero se queren de verdade ganar as eleccións, eles saben que deso non poden falar, porque é algo que non interesa no resto do Estado. Isto hai que reconocelo así. Outra cousa é que a representación política galega, propia, autónoma e xenuína, unha vez que está en Madrid, pode establecer acordos con outras forzas, claro que sí, e será máis fácil establecelo con aqueles que queren cambiar o status quo, que lle queren dar unha volta a isto, e que non teñen ataduras do pasado, que facelo pois co PSOE, o PP e o PSOE, que xa sabemos que non van a ninguna parte. Agora, para que dous dialoguen, teñen que haber dous que dialoguen. Si só hai un, non hai diálogo. E Galicia non existe. Non cabe ninguna dúbida. A última, cara, despois surxo que... De meu punto de vista. E despois surxo que lle voy a darlle a cabeza aí. Eu teño unha pregunta que, a verdade, pode congregar varios elementos que a min me provocan serias dúbidas neste momento. Por unha parte, como ti ben decías, e a experiencia é un comentario que non só ven do ámbito nacionalista, sino é un comentario que sempre, cada vez que hai un debate de política xeral no Parlamento Español, sempre sae logo a información de que Galiza saiu cando tales deputados, deputadas nacionalistas subiron ao estrado e defenderon Galiza. Senón é un término que non aparece en todo o debate do Estado-Nación. Eso creo que a cidadanía perfectamente percibe, porque foron moitas ocasións nas que iso aconteceu. A vida conta disto, como se garante que iso continue a ser nunha hipotética candidatura ou nun hipotético grupo político galego, como se garante esa unidade dun grupo, no caso de que entrasen forzas nacionalistas que tamén se deben a unha política, tamén vemos moitas veces a actuación de diputados galegos de forzas políticas estatais que se deben a unha disciplina de partido e teñen votado contra Galiza, e todos asistimos a moitas ocasións que lembramos, non? De diputados galegos que non lles queda máis que votar coa disciplina do seu partido. E por outra parte, a sorprendente entrevista de Pablo Iglesias destos días deixonos un pouco fora de xogo, non? Porque era contundente e ademais eliminaba calquera posibilidade casi que non fose Podemos guión. O Podemos guión aquí me parece que non vai cadrar ben, non vai callar con ese escenario político propio que sí que existe en Galiza. E, por último, a mí está moi próximo. A mí está ainda moi próximo e a mí deixou feridas no propio nacionalismo. Como se pode amalgamar todo iso nesa candidatura de unidade que ti defendes, por exemplo? Quero dicir, por exemplo, acaban de constituirse os gobernos municipais, non? Hai gobernos municipais por exemplo, penso en Compostela ou penso na Coruña, na que o nacionalismo non está dentro do goberno municipal. É preciso a mellor generosidade por todas as partes. Eu non sei se todas as partes están dispostas neste momento a ser generosas nese sentido. Primeira cuestión, o tema este da entrevista de Pablo Iglesias, que sí que acabín, a mí non me sorprende en absoluto. A mí me parece moi coherente o que di. Co que Podemos
o que el pretende que sea Podemos e que a perspectiva electoral que ten Podemos e que vai na liña e na dirección do que falábamos antes. Supoño que Pablo Iglesias estará pensando que ele ten que facer un mitin a Coruña ou a Barcelona, pero que tamén ten que facelo a Badajoz, a Ciudad Real e a Murcia. E claro, como me presento eu ali dicindo que quero ser o presidente do goberno de España si en tal sitio non me presentei cas miñas siglas e ademais vou en outra candidatura que o que quere algúns é la independencia e que usted non pode ser el presidente do goberno de España. Eso lo sabe perfectamente. Por eso, cando eu digo antes de que el Estado federal desde Madrid é imposible, máis que nada porque a ninguén lle interesa, pois isto é un reflexo deso. Isto é un reflexo deso. Por outra parte, eu penso que ele bota as contas de que está na cresta da ola, que ten marca, que ten un líder, e que van ser unhas eleccións xerais no que a xente vota por quen vai ser o presidente do goberno. E dice, para que me vou a andar preocupando en Galicia, que son 2.700.000 habitantes, que o que podemos estar falando é de 50, 60 ou 100.000 votos arriba ou abaixo. Non me podo meter en esas cousas, eso é terreno prohibido. Creo que é moi coherente. O que é de inxenuos é pensar que dende Galicia, por os que creemos que nós non temos a verdade, os nacionalistas non temos a verdade absoluta, eso xa para empezar, non? Temos a nosa propia creencia, pero os que creemos que a única solución para Galicia é ter presencia política propia, a mí o que me parece increíble é que algún pense que yo vai resolver Pablo Iglesias. Mire, resolva usted, a mí que me dice. Esa non é a miña guerra, non? Por lo tanto, volvemos ao principio. Se queremos ir para diante, pues só podemos facelo por nós mesmos. Non hai outra maneira. E para iso, xenosidade, sí, é unha palabra que se utiliza moito, que a mí me gusta moito, que sona bonita. Pero creo que tamén é necesario valentía política. O sea, decir, é que se de verdade se nos enche a boca tanto falando do país, pois é unha boa oportunidade esta por diante de calquera outra cousa. Se conseguimos que aquí haxa unha proposta política propia de Galicia, que só se presenta en Galicia, pero non para estar pechada en Galicia, sino para, desde Galicia, desde a nosa visión do mundo desde este país, poder participar no Estado español, en Europa e no mundo. E, por lo tanto, ir a Madrid non só a falar de Galicia, dos intereses de Galicia, por suposto que sí, pero falando dos intereses de Galicia, participar na construción da vontade colectiva do Estado. E, por lo tanto, cando hai que definirse sobre cuestións importantes para a maioría social, facelo con toda claridade. Se eso somos capaces de facelo, que sale ganando de Galicia, sin ningún xénero de dúbida. E o importante é que a xente que vai ali pois é xente representativa e que teña claro cal é a misión que se lle encomenda, pero en Galicia hai moita xente para poderlo facer. Falando claro e conciso, acho, penso. Surxe a última. Sí. Unha precisión sobre o tema das municipais, porque volvo a dizer, votan os alcaldes, non votan as siglas. E as alcaldesas no teu pueblo. Efectivamente, e volvo a decirte que no meu caso, o meu pai, conservador de toda a vida, votou a alcaldesa nacionalista, pero votou na ela, non votou a sigla, non votou o bloque. E entendo que isto pasou en moitos sitios do país. Entonces, pero os que votaron a Pablo Iglesias nas eleccións europeas son izquierdistas como ele se define. O votan porque considera que ten unha proposta que, que lle vale mellor que a dos outros. Ou simplemente porque están cansos das outras propostas, que tamén pasa, non? E ora vou a unha pregunta concreta. É que non entendí moi ben do teu discurso, e por iso te vou a ser un directo. Tú aceptarías nunha vía galega, nunha candidatura galega de cara a Xerais, a Esquerda Unida e a Podemos, sí ou non? Porque non... Sí. Pero o importante é definir que é o que se quere. E unha vez que se define o que se quere, claro, o que non pode ser é que non haxa definición, é que uns pensemos que hai que facer unha cousa e outros exatamente a contraria. Ora, se o que queremos é conformar unha candidatura galega, autónoma, que só obedezca aos intereses de Galicia e que se presenta para ter un grupo parlamentario en Galicia, coño, pues perfectamente, aí pode entrar todo o mundo que queira eso, non? E digo máis, creo que o importante non é que este o Bloque ou la Marea ou Podemos ou tal, o importante é que a xente sinta esa proposta como súa, que haxa un proceso participativo no que os cidadáns sexan os auténticamente protagonistas, e que se den conta
todo o mundo de que os partidos dan un paso atrás, pero non estou de acordo con ese rollo que os partidos están pasados de moda, os partidos son importantísimos e fundamentais. Ademais, isto non se fará se os partidos non se poñen de acordo, queiramos ou non. Pero unha vez sentadas esas bases, eu creo que hai que dar un paso atrás, porque hoxe a política se entende de outro xeito. Claro. É que non crees que... Entendo o que dices, pero probablemente o de podo compartir. Podemos, ademais, xa non o resolveu, porque xa el dixo que non quere, que o que quere outra cousa, e é totalmente legítimo, me parece totalmente legítimo. Entendo que... digo, Podemos ser un grupo, que terán que decidilo como grupo, non como líder, non? Cousa que noutros partidos... Sí, pero supoño que el fala noutros partidos non pasa iso, por exemplo, pero bueno, dicir... A ver, o que vou nesta cuestión tú crees que non é máis importante falar da xente e non de, digamos, de nacións, polo menos agora neste estadio principal. Volvo a decir porque insistías no da xente, pero logo insistías no da nación. Entón, cal que é máis importante? A xente... É que é o mismo, non é que sea compatible, é que é o mismo. É o mismo. A miña forma de ser cidadán do mundo é ser galego. Que pasa? Que se digo que son galego xa son menos cidadán? Pois non, son cidadán galego, porque tamén teño unha cosmovisión que a fago dende a miña propia realidade. E, por lo tanto, cando estamos falando de defender os intereses nacionais, non estamos falando de chauvinismo peronista, estamos a falar dunha realidade concreta. Dun vasco, podes sentirte identificado cos problemas dun vasco ou con valenciano, que aí vou eu. Pero mira, Xurxo, se nós fóramos capaces en este país de pôr os seus recursos ao servicio dos cidadáns en galegos, e polo tanto os cidadáns galegos sacáramos beneficio dos nosos propios recursos naturais, o que faríamos non sería só beneficiar os cidadáns galegos, sino que cambiaríamos o status quo do Estado no seu conxunto. Por que están en contra do proceso soberanista de Cataluña? Por que é nacionalista? O nacionalismo non importa tres pementos. Pasa que votan contas e dicen, coño, é que se Cataluña se hace independiente, las cuentas del Estado non cuadran. O Estado tal cual o temos non nos dá, e polo tanto non pode ser independente. E como hai esa mentalidade retrógrada, nin siquiera teñen a valentía de decir, oiga, isto non pode ser que salimos todos mal, vámonos sentar e vamos a buscar un arreglo, vamos a chegar a un punto de encontro na que ustedes podan ter o seu e o que lle corresponde, valorar os seus recursos, ter as súas posibilidades financieras a través de vostedes mesmos e ao mesmo tempo participen en todo isto que, a fin de contas, todos nos podemos arreglar. Como non son capaces de facer eso, acabarán conseguindo que Cataluña acabe sendo independente e o que vamos a pagarlas é todos, porque, por exemplo, o proceso de financiación tal cual está pensado, a financiación das comunidades autónomas, pois non é totalmente imposible, inviable, sin a participación de Cataluña. E esta é a cuestión. Por lo tanto, os procesos de transformación se dan en cada lugar, pero eso non quere decir que te peches en ti mesmo, sino que transformando a túa realidade é a túa contribución á transformación da realidade da humanidade. Eu, por lo menos, así o entendo, non? A última. E recorrendo un pouco o símil futbolístico, de todo isto que foi saindo na mesa, todo isto que fomos falando, en que posición te ves xogando? Pois nesta, cando me chamedes falar, porque é o que podo facer, non? Eu non teño outra pretensión, nin creo que tampouco deba de xogar outro papel. Este novo tempo que se abre, pois precisa de persoas, eu eso sempre o defendín, a política e igual que calquera faceta na vida, fan as persoas, e as persoas son importantes, pero creo que neste proceso o que hai que buscar, máis que no banquillo, é na canteira. Bueno, cando se fala desta candidatura, a verdade que se está poñendo bastante alto, estáse falando, bueno, hasta podría haber 7 ou 8 diputados, hai que poñerse nomes. Eu creo que hai que ser realista, eu creo que hai que ser realista e sabermos que é unha misión difícil, pero que ademais que tampouco se pode plantexar en vamos a sacar tantos diputados para ir a Madrid. Porque en Madrid é bo que estemos, é fundamental que estemos, é imprescindible que Galicia teña unha voz, pero tampouco vamos a arreglar o noso futuro ali. O noso futuro arreglamos aquí. Por lo tanto, isto ten que ter unha perspectiva de que un proxecto pensado en Galicia con perspectiva de país, o que ten que ter como objetivo é gobernar en Galicia.
E iso non se fai nas eleccións xerais, se fai nas eleccións autonómicas. E é importante que isto tamén todo o mundo empeza a meter a cabeza, que se isto se trata de facer algo para protestar, para protestar, xa protestamos cada un por noso lado. Isto tense que facer algo para gobernar, e, polo tanto, para dirixirse á maioría social. E para iso hai que colocarse no punto adecuado e facer análisis realistas, que do outro, pois, xa estamos un pouco, xa sabemos que non dá para máis. Bueno, penso que falache claro, deixaches 2 ou 3 titulares aí, que seguro que correrán polas redes. Moitas gracias, Anxo. Gracias a vos. Pois hasta aquí deu a entrevista con Anxo Quintana no Afiando de hoxe. Mañá estará con nós outro dos protagonistas históricos do nacionalismo galego, Xosé Manuel Beiras. Ahora imos con Sara Torreiro. Sara, imos xa coa segunda parte do programa. Pois hoxe tivo lugar o exame do relatorio presentado en xaneiro ante o Consello de Dereitos Humanos da ONU. No marco da segunda revisión periódica universal, a Rede Europea para a Igualdade das Linguas, da que fai parte a Mesa pola Normalización, presentou varios casos de discriminación deliberada por motivos de lingua contra os falantes de galego, éuscaro, catalán, aragonés e asturiano. Desta volta, nunha intervención directa ante o plenario, foron relatados estes casos e a resposta da embaixadora do Estado español foi inexistente, pois non fixo ningunha declaración nin ningunha mención ao respecto. Posteriormente, o equipo de Irmandade TV quixo falar con ela sen éxito, pois ignorou o reporteiro. A continuación, vai o vídeo da rolda de prensa. Primeira vez na historia, as nosas respectivas linguas teñen unha presenza no ámbito internacional, e isto grazas á sociedade organizada que apoia organizacións como as nosas, tamén como que integramos ELEN, e que fomos capaces, grazas a ese apoio popular, de traermos aquí hoxe denuncias que mostran claramente a discriminación que sofremos no Estado español polo simple feito de termos lingua propia e de querermos vivir nesa lingua propia. Ou cando no ensino, no caso galego, se proíbe a utilización do galego para materias como matemáticas, física e química, tecnoloxía, estamos falando claramente de discriminación e de racismo lingüístico. Unhas organizacións como as nosas aparezan, estén aquí hoxe diante do Consello de Dereitos Humanos da ONU falando nunha intervención ao nivel de calquera das outras ONGs presentes, e non haxa nin a mínima consideración na resposta ao que se está a dicir, perfectamente argumentado a través do informe que se presentou en xaneiro, con denuncias concretas, casos concretos, e non hai ningún tipo de resposta nin de valoración sobre iso, e claramente se está a desprezar a pluralidade lingüística dentro do Estado español. Nós, efectivamente, somos diferentes, temos dereito a selo e temos dereito a vivir na nosa propia lingua. Non estamos pedindo nada diferente que non teña un cidadán de Albacete, un cidadán de Madrid ou un cidadán de París ou de calquera outro territorio onde a súa lingua é claramente normal, oficial e simplemente existe e se reproduce como debe acontecer con todas as linguas do mundo. Marcos Maceira, presidente da Mesa, en rolda de prensa esta mañá na sede da ONU en Xenebra. Xurxo, máis unha vez, a Mesa, xunto coas entidades lingüísticas que compoñen a ele, viaxan a Xenebra despois da viaxe que se fixera en xaneiro, nese examen periódico universal que se fai ao Estado español en materia de dereitos humanos, e neste caso levaban as reivindicacións en materia de dereitos lingüísticos que varios casos apresentados pola Mesa en Galicia, tamén estaban compañeros de Asturias, de Cataluña, de Aragón, para denunciar que no Estado español os dereitos dos falantes destas linguas están en perigo. Si, era un pouco, dicía Marquinhos, Marcos Maceiras, ahora, efectivamente, dicir que en Galicia estamos tendo un retroceso tremendo en cuestión lingüística desde que estamos con este goberno, é brutal. E unha mostra é o famoso decreto do chamado plurilingüismo, que ao final non é tanto. Ese mesmo había un Consello da Xunta, e a sorpresa foi que o único galego do que se falou era as materias de
no novo esquema pedagóxico que se prepara para eso e bacharelato, é dicir, van ser só 13 horas lectivas en galego, en lingua galega e literatura galega, que son as mesmas que vai ter o español. Sen embargo, as mesmas que vai ter o inglés. Sen embargo, non se falou de que materias a maiores se van a dar en galego para compensar ese suposto trilingüismo, non? É dicir, é un pouco o que comentaba ahora a mesa, vai neste sentido. Estuvo aquí hai meses, viñeron os membros do relatorio precisamente a coller, a falar coas asociacións aquí e coas entidades, con medios de comunicación, estuvo Galicia Confidencial tamén, preguntándonos directamente que pasaba en Galicia. Eu lembro, porque o que eu lle contei ao meu sector, non pode ser que nos medios de comunicación en Galicia, os medios en galego, estemos absolutamente discriminados. Discriminados? Pero que discriminados? É dicir, cando no Estatuto de Autonomía pon precisamente o que pon, non? É dicir, que o galego é lingua propia de Galicia, lingua oficial de Galicia, terá os medios para defendelo e impulsalo. No noso país somos estranxeiros do noso propio país polas propias institucións deste país. Iso que non ten palabras. O peor é que a propia embaixadora de España ante a ONU non respondía na intervención, interviña a representante catalana nese plenario onde estaban os embaixadores de todo o mundo, non respondía. Despois tamén Irmanda de TV tentou recoller unhas declaracións á propia embaixadora e marchou correndo por unhas portas destas de exit, destas rápidas, non? Xosé María, que te parece isto que non se responda cando se van con estas demandas? Estupendo. Non, sí, claro, bueno, xa sabemos o que hai, sabemos onde hai moito tempo e é certo que... Non, isto con nós non vai. Sí, aquí en Galiza, dende que chegou Feijóo, pois isto é un desastre, está sendo realmente moi eficiente en cortar calquera tipo de iniciativa de sustento para o galego, e cando falamos de sustento para o galego non falamos de nada extra, sino o que naturalmente nos corresponde para poder seguir existindo en galego. Entón, a ese respecto non hai ningunha dúbida, nin dende o que é o goberno galego, nin o goberno actual en España, non hai ningún tipo de dúbida. A cuestión é que quizáis necesitamos tamén transcender un pouco os feitos, non estar dándonos de cabeza continuamente contra o mesmo muro, que por desgraza temos que intentar derrubar, pero vaya, non continuamente facendo iso, sino que tamén hai que ter outras liñas de acción. É dicir, está moi ben dicirlle ao pobo que a ONU nos defende, pero hai que ser tamén un pouco máis explícito, quizáis, en que cuestións son nas que nos defenda. Antes falábamos das galescolas, e me aledei moito, e así o dixen, de que eso este enriba da mesa, e de mencionar tamén que eso foi un precepto que a ONU apoiou e dixo, cando Feijóo retirou as galescolas, dixo explícitamente que eso era un erro e que o galego estaba en retroceso e que a medida que tiña tomado o bipartito sobre o tema das galescolas era unha medida axeitada. E aí, neses puntos de ecuanimidade, nos que eu creo que nos temos que facer forte, e entón é onde podemos igual ao mellor ir quitando unhas pedras do muro por abaixo en troques de romper a cabeza continuamente. Sí. Nada, iba a dicir que en breve vamos falar con Marcos Maceira telefónicamente, o sea que cualquier cuestión que quirades plantexar ya podedes plantexar. Carmen. A min pareceme fantástica a iniciativa da Mesa de recurrir a institucións internacionais, porque a situación chegou a unha gravedade, eu creo que histórica, non? O retroceso, a política lingüicida de Feijóo está levando o galego a pasos que a momentos que casi nin lembramos, non? Eu, por outra parte, chamaría atención a uns feitos que no goberno de Feijóo as manifestacións máis multitudinarias foron en defensa da lingua. Aí se demostra que hai unha base social que quere ter dereito a defender a súa lingua, a falar a súa lingua e a utilizar en todos os incluso a nivel europeo, comentábase, non? Que en comparación coa poboación, lóxicamente, que non se vían estas movilizacións noutros povos de Europa. Exactamente, pero logo tamén desa circunstancia que por primeira vez casi a nivel institucional tamén hai por parte de certos organismos unha posición clara de crítica política de Feijóo, e falo das dúas iniciativas aprobadas pola Academia Galega que
cuestionaron moito concretamente o decreto e a política lingüística da Xunta de Galicia. Ou máis recentemente o posicionamento das 3 universidades a través das facultades de Filoloxía, que falaba precisamente nos termos aos que se referiu Xurxo, que decía que a lingua galega era estranxeira na nosa terra. A situación é crítica, hai que recurrir a todos os organismos e é lamentable tamén que acontecese o que aconteceu hoxe, que con un informe, con casos concretos, que iso é dá moita forza ao informe, casos concretos como o do ente que non se pudo operar e demais, pois a embaixadora de España na ONU se negara a entrar no tema e a responder e a referirse siquiera en algún momento ao termo lingua, non? Bueno, pois imos agora así a escoitar as impresións de Marcos Maceira, que penso que está do outro lado do teléfono. Boas noites, Marcos. Moi boa noite, Aurelio. Bueno, moi boa noite. Contanos, que tal foi a xornada de hoxe? Víamoste en roda de prensa e un momento, esta mesma mañá, como se desenvolveu a xornada? Temos unha impresión un pouco agridoce, non? Por unha parte foi unha xornada histórica na medida en que o galego tivo presenza non só a través da intervención de hoxe que fixo a mesa a través de Elling, senón tamén porque fomos capaces de presentar un relatorio onde se especificaban casos concretos de discriminación lingüística a persoas simplemente polo feito de utilizaren a súa propia lingua, non? Nese sentido, foi unha xornada histórica e penso que despois de 60 anos, cando na UNESCO se debatira tamén sobre a situación do galego para condenar o franquismo naquele momento, é a primeira vez que se fala nun organismo internacional desta relevancia como o Consello de Dereitos Humanos da ONU sobre o galego. Mas, por outra parte, tamén a parte agria de réplica da embaixadora española non houve ninguna resposta. En todo caso referiuse a que este tipo de discriminacións ou as discriminacións en xeral non existían no Estado español, non? Foi algo que nos demostramos por caso galego moi concretamente, mas tamén demostraron outras linguas como existen e son sistemáticas as discriminacións por motivo da lingua, non? É algo que evidentemente nos coloca pois unha situación de desigualdade, non? Nos padecémoslo todos os días, persoas que queremos vivir na nosa propia lingua, nos nosos propios territorios, mas a embaixadora non tivo a valentía de recoñecer que esa situación se producía e que o Estado debe correxila, non? E ademais nos pedimos tamén que as Nacións Unidas pois lle digan ao Estado que ten que cumprir a legislación internacional tamén. Hoxe tivestes a oportunidade de intervir a través da representante catalá de Rosa de las Neus nese mesmo plenario do Consello de Dereitos Humanos da ONU. Cal foi a vosa impresión que se levan outros embaixadores de outros estados a respecto do que vos estades denunciando ali? Ben, en primeiro lugar, corrixo, foi o profesor Fernández Suai que interviu en nome de Galicia, de Euskadi, de Cataluña, da Acción Cultural do País Valencià, e despois nós tivemos oportunidade posteriormente de intervir en ronda de prensa tamén con outras ONGs e xa pola tarde tamén de partillar tempo nas propias Nacións Unidas con outras delegacións e funcionarios e funcionarias de outros países. Hai un descoñecemento absoluto sobre a realidade plurilingüe do Estado español e sobre a realidade do galego no que nos afecta a nós. Por unha parte, nós o que estamos facendo agora con isto é tamén romper ese bloqueo de descoñecemento sobre esta realidade plurilingüe, sobre a propia existencia do galego e dos impedimentos que sufrimos todos os días para podermos vivir na nosa propia lingua. En ese sentido, penso que temos que estar contentos porque conseguimos romper ese bloqueo, como estaba a dicir. E por outra parte, desde logo, vai depender o que aconteza no futuro do propio povo galego, de que se mobilice para conquistar logros para a súa lingua, para que esa efectividade que recoñece o Estatuto sexa efectiva, sexa real. Que non é ni máis ni menos que o galego sexa unha lingua como é outra calquera, que se pode utilizar e que estea presente en todos os aspectos, en todos os espazos da nosa vida. Falabas de bloqueo. Podemos falar tamén de bloqueo mediático a hora de prestar atención a este tipo de novas. Pregúntocho porque, se non me engano, por parte dos medios cataláns, só estaba TV3,
como medio televisivo, por parte da Galiza, se non me engano, só estaba Irmandade TV. Percibides un bloqueo mediático do que vos estades denunciando ali hoxe en bloqueo mediático padecémoslo non só hoxe, que debería ter especial relevancia, porque se está a falar do galego nun organismo de importancia do Consello de Dereitos Humanos das Nacións Unidas, padecemos este bloqueo mediático prácticamente todos os días. Antes escoitaba a Xurxo Salgado falar da situación do galego nos medios de comunicación, é algo que é evidente, non? Penso que medios digitais escritos só temos 3, por lo menos a nivel nacional, ainda que existan outros locais, non? A cantidad de subvencións que reciben en comparación con medios idénticos, o mesmo papel que o caso de Sermos da Liza, que está Carmen Vidal aí presente, é desde logo anecdótico en relación ao que reciben outros medios, non? No caso da televisión, vos sois un exemplo de televisión feita 100% en galego, cando hai outras televisións que reciben tamén cantidades de subvención directa ou indirecta, porque a publicidade é tamén unha maneira de apoiar ese tipo de cousas que desde logo no que ten que ver con impulso ao galego non fan absolutamente nada, máis ben todo o contrario, e mesmo ocultar ese tipo de normas que teñen certa importancia tamén como país, non? O feito de que se fale hoxe Galiza nas Nacións Unidas, eu penso que ten importancia, non? Marcos, escoitate xa a Xosé María. Hola. Bueno, moi boas, eu xa tive en ocasión de intercambiar algunhas opinións sobre este tema co presidente da mesa, así que creo que xa máis ou menos sabe por onde respiramos e nese sentido non se vai sorprender, pero estaba dicindo antes de que interviñese Marcos Maceira, non sei se xa me escoitou, de que a máis de denunciar as cousas que estes feitos que están mal e de reclamar que se cumplan os preceptos da ONU, que quizáis consideramos que tamén é necesario que se expliciten cales son estas cuestións, non? Por exemplo, falábamos antes das galescolas, a UNESCO e a ONU defenderon que as galescolas como modelo para sustentar a nosa lingua e, bueno, xestión de diversidade cultural, exigencia de tolerancia activa como precepto único para non ser, vamos dicilo claramente, para non ter actitudes racistas. Entón, estas cousas teñen que estar, eu creo, máis enriba da mesa, porque senón, ao fin e ao cabo, hai unha poboación que xa está máis ou menos concienciada, obviamente, e que é receptiva a certo tipo de discursos, pero hai outra que despois escoita a Feijóo pois falar en galego, ou en galego máis ou menos. O seu galego. E dicir que a responsabilidade está nas familias, e, bueno, isto temos que ter en conta que pode parecer que se lle ocorreu no momento, pero que é un traballo, non? Son discursos moi preparados e en certa medida temos que recoñecer que efectivos. Entón, hai que contrarrestarlos con algo máis que dicir, non, é que non vai a televisión, só está Galicia Confidencial. É necesaria unha batería un pouco máis grande de argumentación, na nosa opinión. Marcos. Bueno, primeiro tamén correxo, neste caso, a parte da legislación confidencial, hai máis medios digitais en galego, está a Praza Pública, está Sermos da Liza, digo porque tamén ás veces temos a impresión de que a cousa está peor do que está, non? Efectivamente está mal, mas non temos necesidade de peorala ainda máis. Despois, eu penso que así, tamén a mesa, ademais de facer ese tipo de anuncias todos os días, a través de diferentes canles, e hoxe concretamente no ámbito internacional, a mesa tamén fai propostas, non? Recentemente propuñamos unha batería de 6 medidas que partían das 445 que ten o Plan Xeral de Normalización Lingüística, mais que eran 6 concretas, entre elas, por exemplo, falábamos de inversión lingüística, falábamos de que existise realmente a oferta positiva en galego da administración, de que se pudese utilizar, de que as empresas que contratan os concellos ou as administracións para facer diferente tipo de tarefas utilizasen o galego, non? Penso que nós tamén facemos medidas en positivo. Fundamentalmente é o que facemos, medidas en positivo. Agora, iso non quita, ou desde logo, en todo caso, as agresións hai que denuncialas e teñen que coñecer, non? Porque precisamente, tal como estabas dicindo agora, hai unha situación de racismo, non? De desigualdade absoluta que se debe coñecer tamén para contrarrestar ese falso discurso da imposición ou ese discurso de que as cousas están ben tal como están, non? Temos que combater iso
con medidas en positivo, mas tamén dicindo que é a realidade, non? A realidade non se pode ocultar e a mellor maneira de tamén que a xente tome conciencia de cada situación é mostrar a realidade tal cal é crúa, é difícil moitas veces, mas temos que facer as dúas cousas, facer propostas e tamén denunciar a realidade, non? Pois Marco Maceira, moitas gracias por atender a nosa chamada de Afiando a Agulla, e que teñades unha boa volta. Bueno, moitas grazas a vos tamén pola vosa presenza aquí, pola vosa participación, e moitas grazas a todos e todas as presentes aí, tamén por participar neste feito histórico que a presenza do galego na ONU e tamén da axuda que dan a Mesa pola Normalización Lingüística todos os días, tamén difundindo estas denuncias e as propostas que fai a Mesa tamén. Moito obrigado. Pois moitas gracias, Marcos. Boa noite. Bueno, unha última opinión xa para pechar o programa do que escoitamos, Carmen. Eles iniciaron a reclamación dun proceso de infracción contra España, contra o Estado español, por incumprimento dunha serie de normativas, a Carta dos Dereitos Fundamentais, a Directiva sobre a Igualdade ou a Carta Europea das Linguas. Non hai que esquecer, e gustaríame que el aclarase, ahora xa non está en antena, pero non hai que esquecer... Non, pero... Eso, non hai que esquecer que en Galicia tamén se está incumplindo normativa clara, normativa como a propia lei de normalización lingüística ou o plan aprobado unanimemente polo Parlamento que quedou en papel mollado, non? É dicir, aquí non estamos pedindo nada extravagante, a Mesa non pide nada extravagante, pide algo que está recollido nos textos legais e normativos e que está así contemplado, é dicir, que algún organismo teña que poñer máis no asunto é unha evidencia. Van a Xenebra, constame, porque hoxe tamén falei con Marcos para informar precisamente sobre o tema, que van seguir noutros organismos internacionais reclamando algo que nos pertence, que é o dereito a un uso normal da nosa lingua que calquera que viva neste país sabe que é imposible. Simplemente, afondando no que di Carme, é que é fundamental, porque o problema que hai con este goberno é que está incumplindo leis básicas que aprobou o propio Partido Popular, é dicir, gobernos de Fraga. É dicir, e este presidente que temos, que foi conselleiro con Fraga, está, digamos, levando unha política lingüística peor daquela que levou un ministro de Franco, non? Que foi Fraga. É dicir, é un retroceso tan brutal que se están incumplindo leis que o propio Partido Popular aprobou no seu día. O cual a min é un escándalo. É dicir, é un escándalo que, ademais, de tal magnitude que ves que quedas frustrado porque non hai maneira, non hai mecanismos, porque efectivamente a Mesa está ahora na ONU, vale, presentará, é dicir, eu que digo, que percorrido temos para, e aquí vou donde garantir os dereitos como galego falantes, non? Entón, eu creo que hai que ser activos como medios de comunicación, como forzas políticas, como activistas sociais, e ir máis alá. Eu creo que incluso facendo unha gran mesa, digamos, unha gran unidade pola lingua, pero porque as enquisas están aí, están dicindo que o galego hoxe por hoxe só falan menos do 13% dos nosos rapaces. É dicir, a este ritmo... Onde podemos rematar? Nun dos momentos álxidos no que se reclamaba o cumplimento dese plan de normalización lingüística, e ademais había unha iniciativa parlamentaria que solicitaba dar rango de lei a ese plan de normalización lingüística, o Goberno galego sorprendenos co anuncio dun plan de promoción do galego no ámbito empresarial. Eu creo que van alá como 2 meses. Eu tive a oportunidade de entrevistar o director xeral de Política Lingüística naquel momento, que vocexou o que podía ser iso, dedicado á empresa, animalos, convencelos para que etiquetasen en galego e demais, necesario indiscutiblemente, pero pasaron 2 meses seguen sin dar pasos adiante, naquele anuncio que se presentou en sede parlamentaria. Pois sí, Carme. Pois coa túa reflexión imos deixar o programa de hoxe. Hasta aquí chegou. Pois xa pasou máis unha hora e media, parece que non, pero... Por certo, mañá vai estar aquí Xosé Manuel Beiras. Algúna pregunta, algunha cuestión tedes para él, algo que vos interese especialmente, que sea respondido por él?
Xurso? Non, simplemente unha cuestión é o das persoas. Porque é un tema que, efectivamente... Non, simplemente, é certo que tiña razón Quintana, non se trata de impoñer persoas, pero que sí que as persoas que lideren proxectos ten que ser persoas coñecidas e referentes sociais, non? E é unha das cuestións que sí que me gustaría, porque é unha básico para entender quen pode sair adiante, non? A vosa pregunta... Estes días síntese por aí, a min chegoume por varias vías, da posibilidade de que el chegue a ser candidato pola provincia da Coruña, non? É unha das cousas que se fala. Eu saquei non aquí na mesa e puxeron cara de, nunca escoitei eso. Sí, non falase... Xa a terceira ou a cuarta que o escoito. Sí, falase. María. Píllame totalmente de sorpresa de que mencionaches antes que efectivamente iba a estar aquí Beiras. Bueno, quizáis non lle faría ninguna pregunta. Agradecería ter animado o debate político tanto intelectualmente como durante a súa longa presenza política, pero bueno, xa eso, falar del... Mañan veremos esa entrevista. Moitas gracias aos tres por estar aquí esta noite, moitísimas gracias a vos por estar do outro lado. Traballamos para facer este programa cada día máis útil para informarvos e escoitar as opinións fundamentais para estes tempos de mudanza política. Mañán, venres, último día da semana, ás 10:15, aquí estaremos no Afiando a Agulla, nos TV, en www.irmandade.tv, coa entrevista con Xosé Manuel Beiras. Moi boa noite.